A Asociación Ecuestre Cabaleiros do Asma quere render un ano máis un homenaxe ao cabalo. Será o domingo onde haverá unha concentración cabalar e ruta a cabalo para os xinetes que o desexen, que sairá ás dece da mañá do Mercado Gandeiro de Chantada onde se celebrará a xornada. Xa ao mediodía terá lugar o xantar onde pode participar todo aquel que o desexe previa a inscripción no teléfono que aparece en pantalla. Despois da comida virá o prato forte da xornada. Desta vez hai novidades, xa que, como era habitual, había unha exhibición que este ano deixará paso a un concurso de andadura. Consiste en sí en dous tempos, que sería a chapeada, ya, de catro tempos. O serrada e chapeada. En sí, en diferentes categorías, que habería o... Primeira cos cabalos do país, despois habería, bueno, nos dous modelos, despois serían cabalos cruzados e despois ao final con trotos tamén todo nas dúas modalidades. Estes últimos son os máis espectaculares debido ao seu peso e a rapidez, preparados xa para competir. Por iso que será un concurso que contará con profesionais do cabalo. Sí, é que virán xente da, de todo Galicia, algúns do norte de Portugal tamén veñen bastante, porque aí está son moi, moi promocionado. Entón, contamos que veña bastante xente de fora. Nosa non estar federados, non é a nivel federación, pero bueno, a xente que lle gusta virá igual a participar. Bueno, como está a asociación? Eh, está medrando en socios, como vai? Bueno, a asociación é como a todo, estas crisis afectanos a todos, estamos bastante ben, a asociación contamos case con 50 socios, pero bueno, estas crisis afectanos a todos, está un pouquiño parado todo. Que estando non podemos facer a, a atracción por claro, por falta de fondos tamén. Entonces, pois tivemos o sorteo do potro, trouxemos un potro para sortear ao final da, do campeonato do goso de andadura. Unha boa oferta para a tarde do domingo enxantada, para os aficionados ao cabalo e aos que lle guste este animal. Contamos que o concurso empeza a partir das 4 da tarde, e que teremos toda a tarde ocupada con a paxente que lle gustan os cabalos, pois que supone que, que pasará unha boa tarde, que, esperando que non teñamos ningún problema.